A Xunta e a Fiscalía incrementarán as actuacións para evitar as agresións ao persoal sanitario, axilizarán as denuncias e a personación da Administración Autonómica nas causas xudiciais. Esta mañá o conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño mantivo unha xuntanza de traballo co fiscal superior de Galicia, Fernando Suances, para abordar o incremento de agresións físicas e verbais ao persoal sanitario. As dúas partes acordaron intensificar as actuacións fronte estes ataques aos profesionais da saúde e axilizar a tramitación das denuncias e a personación do goberno galego nas causas judiciais derivadas destas situacións. Vamos formar un grupo de traballo en que van estar implicados todos os axentes, no, que ten que formar parte deste plan, no, para asegurar que o que son as acciones sanitarios vayan a menos. No? Temos por un lado que é a Administración, Fiscalía, Corpos e Forzas de Seguridade del Estado, xente de urxencias, xente del 061, profesionais sanitarios, por supuesto, colexios profesionales. Que terá un obxectivo claro. Elaborar unha especie de plan, unha serie de medidas que realmente permitan atasar este problema lo antes posible. ¿No? Por outro lado, máis alá de todo isto, tamén o compromiso da Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade, de prestar o que é atención, asesoramiento legal a todas as persoas no que sofran cualquier tipo de agresión. Nada máis, volver a agradecer á Fiscalía a súa sensibilidade, insisto, que o objetivo de que nosos profesionais sanitarios traballen en as mellores condicións posibles. Gómez Caamaño afirmou estar preocupado polos últimos episodios de violencia contra os profesionais da sanidade pública e incidiu en que todo acto de violencia, sexa física ou verbal, é deplorable, pero máis se cabe cando quen a padece son as persoas que se dedican a coidar e velar pola saúde da cidadanía. O titular de carteira sanitaria remarcou a importancia de analizar a fondo a situación e adoptar medidas poñendo todos os medios dispoñibles para atallar e poñerlle freo a estas accións. E rematou afirmando que se trata dun problema complexo que require dunha resposta ampla e coordinada da Xunta e da Xustiza, das forzas de orde, do persoal sanitario e da cidadanía para facerlle fronte.